A ver, estas mozas novas que teñen menos micros se van para atrás. Va adiante, mira. Eu creo que dos que están aquí xa todos nos oístes algunha vez, a que sí? Estamos como no sofá da casa. Aquí xa non hai vergonzas.
E ala, ala vai outra portuguesa da outra vez. Ahora cantamos o señor cura. Como que? O Pisiño vai do señor cura. Nombrandes dúas veces o señor cura. Vindo a San Amaro que nombrar o cura. Sempre. Non sei por qué. A cousa. Non iba a... En serio? Agora vamos ca outra portuguesa. Para que aquí os nosos amigos do coro Fuscalleiro, que algo portugués falan de vez en cuando. Sí. No. Dillo, Claudia, que me manda os whatsapps e logo non os entendo eu. Bueno, a cousa... Tamén pode ser. Mira, a cousa era que vamos a botarvos esta para que vos... É iso mismo. Tú me entendeste. Sí, dice Diego, se podedes cantar con nos mellor. Ora, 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 Luisiña, ora. Te fai te suspira, meu corazón xora. Sí? Veña, pois ala, xa vamos sentando en razón. Luisiña. Hai que ter peito, Estas mulleres teñen moito peito de toda a vida estar a cantar, Vamos con outro cura.
hoxe vai de cura. Pero vamos con Cura de Vilar. Como tamén a coñecedes, podedes cantar toda inteira ou solo estribillo. La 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 la. Vale? Ala, como dice mi abuela. Ala, xa lle disteis moitos bicos polo cumple outro día, veña. Fora aquí.